Buah, pois en contrapunto, verdad, baixo a miña opinión, e creo que vai ser a da maioría, é unhas tanxugueiras renovadas, unhas tanxugueiras empoderadas, unhas tanxugueiras libres, por fin, moito traballo, moita diversión, variedade de gustos, porque eu creo que é un disco que vai a poder chegar a calquer persoa, porque ten pezas moi... varían moitísimo o contexto, o son, entonces eu creo que polo menos unha peza a esa persoa que a mellor non lle gusta o disco en sí, vai lle gustar. É unha historia, non? Que é a parte boa e a parte mala da vida, que todo o mundo temos para valorar a parte boa, ten que ver unha parte mala, e despois vamos encontrar moitísimas influencias de moitos estilos dentro de que a música tradicional é a que nos move. Vai a ser moi nós. Van a encontrar as tanxugueiras puras e guerreiras e moito empoderamento. É que Contrapunto, para min, é un canto ao feminismo, porque falase sempre da muller. Estábamos cansadas, hai unha nana que se chama Miña Nena, e sempre, se te fijas, sempre había nanas para homes, bueno, para homes e mulleres, pero sempre referíndose ao sexo masculino. Nós dixemos, pois non, queremos facer unha nana para unha nena. E fixémolo así. Despois sempre hai tamén o desposorio, que é unha muller que imposta pola sociedade, que se ten que casar xa e que ten que facer antigamente, que se casaban moi noviñas, e hoxe que chegas a unha edade e se che din, a ver, que se che está pasando arroz. Pois non, porque está moi ben que a xente se queira casar, está moi ben que a xente queira ter fillos, pero cando a xente queira, non que estea imposta pola sociedade de esta é a edad. Pois non, se me dá ganas de casarme aos 80 anos, pois mentre estés viva, podes facer absolutamente todo. Eu creo, bueno, nós creemos que as tres solas, as nosas voces, xa fan música, querémonos moito, porque mentir, e neste disco creo que a xente pode ver que con solo voces non fai falta levar unha orquesta detrás, nin unha banda detrás para facer música de calidade. E que ademais, para nós é moi importante porque é o primeiro disco que facemos nós, que producimos nós xunto con Isaac Palacín, pero que os temas son arranxados por nós vocalmente, elexidos por nós, todo feito por nós. Entón, é como crecer pouquinho a pouco. Un disco moitísimo máis maduro, nós tivemos un ano para, bueno, máis dun ano, para aprender a facer máis arranxos vocais dos que sabíamos. Bueno, un aprendizaxe en toda regla. E Contrapunto é iso, aprendizaxe, madurez e liberdade. Roupa da miña varanda, roupiña da miña boda, quen xa de usar miña roupa, que a roupiña negra bonda, que a roupiña negra bonda. A nosa música é urbana. Eu chamo aldeana, non? Que estou moi contenta de ser da aldea. Moitos o din en forma despectiva e eu digo son aldeana porque me sinto orgullosa de selo. Pero, en verdad, o único donde nos metemos sería na música do pobo, non? Tradicional, pero sí, mólanos máis o concepto trad, porque chegas un pouco máis a xente. Que faz, trad? Que faz, tradicional? Bueno, da pandereta, que faz, trad? Ostras, como mola, non? Entón, sí, somos trad. A ver, o trad para min, aparte de ser algo fundamental na miña vida, igual que das miñas compañeiras, é algo que mamamos, que crecimos, que é maravilloso. Pois para min é vida, evolución. Xavier Díaz para nós é un referente, porque ao final leva moitísimos anos en isto e facendo fenomenal. A Leilía sí que é un grupo que ao fin e cabo non hai que olvidar que puxo as pandereteiras nun escenario, que hasta ese momento era casi inviable, unha pandereteira nun escenario con un micrófono, sabes? É como, buah. E si, elas hai que teñen moitísimo mérito de que foron pioneras en eso. E depois moitísimos grupos, e depois tamén xente que canta en galego, que fai música en galego. Para nós, todas as persoas que loiten polo que o noso idioma non morra e que estean aí loitando con nós, pois para nós son uns referentes, absolutamente todos. Pago todo o que eu quero e o que me sale de dentro. Non preciso de ninguén, que eu mesma xa me chego. Non preciso de ninguén. E que foi un gran descubrimento Isaac para nós, e queríamoslo nombrar e darlle o cariño que se merece. Foi unha persoa que nos axudou en todo momento. Sí que é verdad que as pezas son nosas, que as pezas as fixemos nós e producido por nós, pero el tuvo un papel moi importante, que fixo a percusión,
Grabou el todos os temas, foi un disco grabado en 8 meses, sabes, non foi un disco de decir cheguei 10 días a un tal, non, foi 8 meses donde convivimos con el, donde nos dou de comer, donde estuvemos na súa casa, donde estuvemos con Geli Amaya, que é a súa cuñada e a súa moza, solo grabando, repetindo as cancións unha e outra vez, porque non tiñan a emoción que realmente requirían en ese momento, porque ao mellor hasta choramos cantando Miña Nena, porque nos imaginamos a unha nena, dixeronme, ponte triste, e eu, é que non me apetece ahora mismo, e tiñame que poñer triste, entón dixeron, imagínate que hai unha guerra e que ve unha nena que non ten pais e así, e que acolles e que ti lle cantas esa nana, bueno, empezamos os 4 a chorar e daí saeu o sentimento, entonces Isaac fixo moi bo traballo, pero a mesma vez confiou en nós, cando non moita xente o facía, porque non hai que olvidar que é un home que leva moita trayectoria musical detrás e que se arriesgou a que, pois, isto quedou ben e nós confiábamos en nós e sabemos o que tal, pero podía quedar, sabe Dios como. E el tamén aparecería, entonces, pois nada. E tamén, por último, agradecer a Playplan, a nosa produtora, bueno, a nosa xencia, que decir que pouco máis que nos dan de comer todos os días que a cucharita. Están pendientes de todo, acompáñanos a todos os sitios, están vivindo con unha emoción. Para a xente, se vai a gustar Tanxugueiras, vai a gustar isto. Se non lle gusta isto, é que non lle gusta Tanxugueiras. Polo menos a día de hoxe. Para nós, está sendo un día moi emocionante, bueno, está sendo un mes emocionante porque sacamos os videoclips, os primeiros temas, e a verdad que están tendo moi boa acollida. Este disco, xa te digo, saleu onte, hoxe ás 12 da noite, e xa tivemos chamadas de xente que nos felicitou, que lle encantou, que sabían que nós solas podíamos chegar al infinito e máis allá, amigos todos, pero os que non son amigos tamén. Pois a día de hoxe estamos traballando no directo aínda, eu creo que vai a ser moitísimo máis íntimo. Neste directo vamos a contar unha historia, que sexa máis íntimo non quer dicir que non sexa tan festeiro como outro. Creo que vai a ser máis. Moitísimo máis de raíz, queremos enseñarlle a xente unha posta en escena diferente, contamos cun diseño de luces nesta vez, que fai que os temas cobren, nós cando facíamos os temas, queríamos que nos transmitiran o que estábamos falando. Pois, por exemplo, hai un tema que se chama Maltraer, que vai sobre unha decisión errónea dunha nena que ao final casouse cun home co que non se tiña que casar, e o tema xa che trae, dache ansiedade, pois queremos que no directo a xente quede, wow, entre as luces, o vestiario, o tema en directo, que quede a cuadros, que sala do concerto dicindo, non foi un concerto máis, que vayan a quedar cos seus amigos ou as súas amigas e que sigan falando do concerto de Tanxugueiras. É o que aspiramos. Se conseguirá, non sabemos. O primeiro é o día 29, na Sala Rebullón, en Mos. O día 30 estamos no Culturgal, en Pontevedra. E despois vamos a pasar por Burela e Celanova. E o 2 de febreiro estamos aquí en Santiago de Compostela, na Sala Capitol, e esperamos que moitísimos sitios máis. Poche falar mal de min, aquela homo contou, sempre quixen ben e quero a que me desenganou, sempre quixen ben e quero a que me desenganou. Premios anuales de Escocia, que estamos nominadas, bueno, máis ben están eles e nos como colaboramos no vídeo con eles e a peza, pois, facémola conxunta, pois tamén estamos nominadas. Son os premios anuais que a música escocesa, a música de raíz, tradicional, folk escocesa, e estamos aí metidas, sin querelo. Solamente poden ir os escoceses, a música dali, pero nós estamos metidas dali. Ostra, moita ilusión, porque que non che conocen o panorama de música escocesa, toda a Escocia, que é moi rica e variada na súa música, e, jova, pois estar aí sin ser escocesas, a ver, eu padronaríame ali, eu viviría ali, sería super feliz. Gustaría moito Galicia, non? E ali falando galego. Pero, jova, super ilusionadas, por Dios. Se non loitamos nós os galegos porque isto non morra, quen vai a loitar? Quero dicir, creo que hai moita vergoña a falar galego,
escoitar ou facer música tradicional cando realmente vemos que é super valiosa, porque só lo hai aquí en Galicia, quero dicir, a música tradicional galega hai en Galicia, nada máis. E a mí encanta o hip hop, o rap, o rock, todo tipo de músicas, pero que eso hai non en todo o mundo, entendes? Entón eu creo que había que darlle máis valor á nosa música, porque fora das nosas fronteiras é super valorada. O sea, fora das nosas fronteiras alucinan ca forza, porque ao fin e ao cabo é unha música de terra. E creo que aquí non se dá o valor que realmente ten a música tradicional. Nós estamos intentando, como moitísimos máis artistas, que a música galega poida ocupar palcos nos que a día de hoxe foi impensable. Nós fomos este ano Revenidas a tocar, o sea, fomos con Nau, pero a xente coñecíanos ali. E que nun festival así poida a música tradicional formar parte e que ainda así a xente se vexa partícipe e lle mole, para nós é super guai. Estivemos nos Sonrías tamén, que son sitios onde igual nunca pisou unha pandireta un escenario e a xente volveuse tola. As mulleres eran as que se poñían, inventaban as coplas e as músicas que hoxe en día dicimos, Dios mío, pero como foron capaces, sin noción algunha, de inventar todo isto? Pois sí, e é un mundo para min, para as miñas compañeras e para moita xente, é un mundo de mulleres, que lóxicamente deixamos que os homes entren e que participen. É un mundo de mulleres, do empoderamento da muller e da forza e da garra que tiñan as súas letras e as súas músicas. Tanxugueiras naceu con empoderamento e vai morrer con empoderamento. Da muller, da liberdade, da identidade do noso povo e todo o empoderamento bo que podes mostrar a xente.